Buenos días a todos. Comenzamos o pleno. O primeiro punto do orden do día é rendición de contas polo incumprimento da Lei 19/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e bo goberno por parte do alcalde, Telmo Martín González. Señor Otero, ten a palabra. Usted como, sí, usted presentaron ustedes un pleno de oposición firmado por cinco concelleiros, o grupo mayoritario da oposición é o Bloque Nacionalista Galego. Usted como portavoz pode ceder a palabra a outro, que dou a palabra ao grupo mayoritario que solicitou o pleno extraordinario. Moitas gracias. Bueno, pues buenos días a todas y a todos. Pois efectivamente, cinco concelleiros, concelleiras da corporación, neste caso representantes de distintos grupos políticos na oposición, despois de coñecer un asunto que en todo caso xa era sabido de antemán, fai anos que se ven falando del, pero non por elo é unha cuestión descatalogar en términos da realidade presente e do que é das consecuencias políticas que, baixo o noso punto de vista, debería depurarse despois de coñecer que o Tribunal Supremo, en data 8 de xuño, ratifica a sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia na que queda demostrado de forma inequívoca que unha empresa da que tomaba parte no momento dos feitos o señor Telmo Martín González, pois incumpleu a lei, e incumpleu a lei da vivenda de Galicia de forma flagrante, demostrado, como digo, sentencia do Tribunal de Justicia no ano 16 e no 8 de xuño ratifica o Tribunal Supremo. Ese incumprimento de lei, obviamente, como estamos dicindo, pois ten que ter unhas consecuencias. Porque efectivamente os tempos non son os que eran, afortunadamente. E cando alguén está en política, cando alguén exerceu cargos diversos, estuvo no Congreso de Diputados, votou unha lei como a 19/2013 de transparencia, acceso á información pública e bo goberno, pois esas leis están para cumprilas. E dentro dese apartado de lei, pois, sin ninguna duda, se establece que todos os responsables públicos, tamén os alcaldes, por suposto, teñen a obriga de ter un comportamento ético adecuado ás súas funcións e, en definitiva, velar polo interés público. No momento que unha empresa da que vostede formaba parte no momento dos feitos vulnera a Lei de Vivenda de Galicia do ano 2003, a 4 de 2003 de Vivenda de Galicia, a partir de aí, pois, son de aplicación, porque vostedes mismos, que é a propia empresa a que recurreu de forma sucesiva, e a sentencia é posterior, a sentencia do Supremo é posterior á Lei 19/2013 de bo goberno, non? Por lo tanto, nos consideramos que vostede debe asumir as responsabilidades derivadas da sentencia do Tribunal Supremo. E esa sentencia o que fai, basicamente, é recoller uns feitos que foron a través dunha resolución da Consellería de Medio Ambiente, de Territorio e Infraestructuras, pois do ano 2011, onde se detalla con toda a claridade que nesa promoción de vivenda no barrio de San Paio de Navia en Vigo se vulnerou e se cobraron de forma inequívoca sobre prezos en vivenda pública, en vivenda de protección pública. Entón, a partir de aí, e paso a ler algúns apartados que se digo na propia resolución, donde di, no seu artigo, aí está referido a Lei 4 de 2013 de 19 de xuño de Vivenda de Galicia, no seu artigo 54.1 tipifica como infracción moi grave a percepción do sobreprezo prima ou cantidade en concepto de compra-venda ou arrendamento de vivendas de protección oficial nas declaradas protegidas pola comunidade autónoma, así como nas que se obtivesen financiamento público que sobrepasasen os prezos e as rentas máximas establecidas na legislación vigente aplicable. No seu artigo 34.1, precio máximo de venda, proíbe a percepción de calquera sobreprezo, prima ou cantidad distinta a que legal e regularmente se corresponde satisfacer ao comprador de vivendas de promoción pública ou suxetas a calquera régimen de protección. E, ao mesmo tempo, dice, o precio máximo legal da vivendas de protección autonómica por metro cadrado de superficie útil que figuran na declaración provisional por cada tipo de vivenda e para cada unha das zonas territoriais será de establecido no artigo 9 deste decreto. E di, no seu apartado segundo, di: a modificación, alteración ou sustitución de calquera elemento integral da vivenda, dos seus anexos, das súas pertenzas ou accesorios ou de calidade destes, aínda que fosen solicitados polos adquirintes, a que se supere o precio máximo legal de vivenda. É dicir, queda manifestamente claro, ademais é curioso, que esta resolución firma pois, un vello coñecido de vostede, o señor Luis Díaz Yáñez, un vello coñecido porque, bueno, o coñecemos aquí en Sanxenxo. E, por lo tanto, o que fixo as sucesivas sentencias, tanto do Tribunal Superior de Justicia como ao Tribunal Supremo, é ratificar os feitos. Usted decía outro día que non era sobre precios, que eran precios pactados, que eran melloras. O primeiro é que as melloras queda tipificado de forma inequívoca na Lei de Vivenda de que esas melloras non se poden nin tan siquiera pactalas os propietarios, cousa que tamén quedou bastante claro que non se chegou a producir. Tanto é así que teñen que a empresa da que vostede formaba parte que ten que devolver as cantidades indebidamente cobradas aos propietarios. E ao mesmo tempo impónse unha multa polo doble dos precios sobrepasados por parte da Xunta de Galicia. Por lo tanto, esos son feitos probados. Sí, vou parando a primeira intervención. En todo caso, o que poñemos de manifesto e adaptándonos exactamente ao punto, na intervención segunda de outras cousas, é que a lei de 2013, que é a que ocupa o punto primeiro, obliga a asumir responsabilidades despois de feitos probados como este. Non se pode alegar descoñecemento, porque evidentemente era vostede coñecedor no momento dos feitos, e polo tanto debería vostede cumplir a lei que vostede mismo votou no Congreso dos Deputados nesas datas. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor. Lle rogo aos miembros do público, por favor, que non corresponda aplaudir. Por norma neste Concello, pois non ter ningún motivo tal. Entonces, para non alargar o pleno innecesariamente, eu lle rogaría que se queren ao final que aplaudan todo o que teña que aplaudir. Moi ben. Señora Deza, como portavoz. Bueno, un segundo, señora Deza. Señora Deza, como portavoz do Goberno, ten usted a palabra. Sí, bos días a todos e a todas. Bueno, neste punto en particular non teño nada que dicir. Moitas gracias, señora Deza. Señora Rodríguez. Bueno, buenos días a todos. ¿Por qué estamos aquí hoy? Bueno, pues estamos aquí porque una sentencia del Tribunal Supremo ha confirmado que el actual alcalde, Telmo Martín González, es el prototipo de la política rancia con la que es necesario acabar para que la gente pueda volver a confiar en la clase política. Telmo Martín es un claro ejemplo de esos políticos que se meten en política para sacar provecho personal, de los que no tienen ningún tipo de escrúpulos en saltarse la ley, como lo ha demostrado una sentencia del Tribunal Supremo de Vale, Galicia Vanessa, vale. después de 13 años, Por después favor, de 13 años señora Rodríguez, perdón un segundo. Por favor, silencio no público, por favor. Sí, continúe. Saltarse la ley ha sido exclusivamente para conseguir su beneficio propio. Los políticos del activismo y los políticos del clientelismo político. Esta es la clase política que tenemos y que se aferra al poder sin ser conscientes del enorme daño que han hecho y que siguen haciendo a nuestra sociedad. Constru 4, empresa de la que Telmo Martín ha sido socio fundador durante los años en el que él ocupaba el cargo de alcalde de Sanxenxo, se dedicó a burlar la ley para aprovecharse, y digo aprovecharse, de los vecinos que lograron acceder a viviendas de protección oficial en el barrio de Navia de Vigo. Y esta práctica, que ha quedado ahora demostrada con esta sentencia del Tribunal Supremo, no era un caso aislado, sino que era el modus operandi de la empresa de nuestro alcalde. Era su día a día. ¿Por qué conocemos este hecho? Simplemente porque 30, 32 valientes propietarios decidieron incluso invertir su propio dinero para sacar esto a la luz, pero que no es un caso aislado, sino que era el modus operandi. ¿Cómo se puede confiar en una persona y poner en sus manos el dinero público de todo nuestro concello, sabiendo cómo gestiona sus empresas privadas, donde el engaño y el saltarse la ley era su día a día? ¿Qué confianza puede tener el pueblo de Sanxenxo en la gestión que puede hacer de nuestro dinero público? Pedro Martín pretende excusarse ahora diciendo que solo se trata de una sanción administrativa y que no hay ningún tipo de ilícito penal. Y con ese argumento se queda tan ancho. ¿De verdad que el pueblo de Sanxenxo le va a confiar en defensa? Aquí no estamos hablando de hacer un juicio penal al señor Otero Martín por estos hechos, sino de valorar su legitimidad para poder seguir ejerciendo un cargo público. Cuando ha quedado acreditado que se ha aprovechado de las 32 familias a las que ha cobrado 1.235.000 con un céntimo de sobreprecio por unas viviendas de protección oficial, y le dio igual perjudicar a esas familias, le dio igual saltarse la ley, le dio igual que se tratase de viviendas protegidas y de familias a lo mejor más necesitadas. La única defensa del alcalde ha sido repetir una y otra vez que ese dinero se cobró en calidad de mejoras, otro engaño más. Pero aquí se pretende engañar. Si realmente hubiesen sido mejoras, ¿por qué no las declararon desde un primer momento a Hacienda y esa declaración solo se hizo después de que constase la denuncia de los compradores? La excusa es tan burda que no engaña a nadie, como tampoco engañó a los jueces que dictaron sentencia en este tema. Y lo cierto es que llama la atención la claridad de la sentencia en este punto, tanto la del TSJ como la del TS. Y para evitar manipulaciones, voy a leer simplemente una frase de la sentencia que es más que clara. Leo, sentencia textualmente, página 11 de la sentencia del Tribunal Supremo del 8 de junio del 2018. En este caso no hay una prueba evidente y clara de que fueran mejoras. Lo que sí consta es que hubo sobreprecio y bajo la excusa de que hubo mejoras no cabe el sobreprecio. No se puede ser más claro y es raro que las sentencias sean tan claras. Por lo tanto, esto solo fue la excusa de la que se intentaron valer Telmo Martín y sus socios para intentar justificar lo injustificable. La ley es clara, la leyó antes el compañero David Otero, el portavoz del bloque, cuando dice que está absolutamente prohibido cobrar sobreprecio o cantidad alguna por encima del precio tasado por la Xunta para las viviendas protegidas. ¿Qué es lo que no entendió usted y sus socios, señor Telmo Martín? Sabían que incumplían la ley y no les importó ni que se trataba de viviendas protegidas ni de nada. A sabiendas de cómo usted gestiona, repito, sus empresas privadas, ¿cómo podemos confiar los vecinos de Sanxenxo en la gestión que usted puede hacer del dinero de todos nosotros? Bueno, a pesar de todo esto, el PP y el señor Telmo Martín, que era conocedor de estos hechos evidentes, consideraron oportuno otorgarle el honor de ser miembro de nuestro Congreso de los Diputados. ¿Y qué hizo allí el alcalde? Pues tener la desfachatez, insisto, de aprobar la Ley 19/2013 de 9 de diciembre, de transparencia, acceso a la información pública y de buen gobierno. Y lo que el señor Telmo Martín aprobó siendo miembro del Congreso de Diputados, dice lo siguiente. También voy a leer un trozo muy pequeño, no os quiero aburrir. Texto de la ley. En lo que respecta al buen gobierno, la ley supone un avance de extraordinaria importancia. Principios meramente programáticos y sin fuerza jurídica se incorporan a una norma con rango de ley y pasan a informar la interpretación y aplicación de un régimen sancionador al que se encuentran sujetos todos los responsables públicos entendidos en sentido amplio, que, con independencia del gobierno del que formen parte o de la administración en la que estén prestando sus servicios, y precisamente por las funciones que realicen, deben ser un modelo de ejemplaridad en su conducta. Dice la ley textualmente, deben ser un modelo de ejemplaridad en su conducta. Dentro de su articulado, en el artículo 26, se esbozan los principios generales que deben tener las conductas ejemplares que se entienden de los representantes públicos, y dice que ejercerán sus funciones con dedicación al servicio público, absteniéndose de cualquier conducta que sea contraria a estos principios: transparencia, igualdad, igual, no discriminaciones, diligencia debida en el cumplimiento de sus obligaciones y fomentar la calidad en la prestación de servicios públicos, asumir la responsabilidad de sus decisiones y actuaciones propias. Y una en concreto, la del 26.2 sexto, que dice: mantendrán una conducta digna. ¿Qué es usted? ¿Qué es para usted? ¿Qué pensaba usted cuando aprobó esto, señor Telmo Martín? Esto es papel mojado, es de cara a la galería, nada más. Y sigue diciendo en el artículo 26... Sí, me queda un segundo. Sí, un segundo. En el artículo 26, los principios de actuación, y dirá que tienen la obligación y pondrán en conocimiento de los órganos competentes cualquier actuación irregular de la cual tengan conocimiento, incluso las que cometiese usted, evidentemente, y evitarán toda acción que puede poner en riesgo el interés público y el patrimonio de las administraciones. Sigue también diciendo en el artículo 29... Señora Rodríguez, termine, por favor. Bueno, un minuto non, se non termine. Está leyendo usted unha cousa que creo que non ven ao caso. Pode usted mandarle a toda tal unha copia e xa está. Pero vamos a estar toda a mañá aquí lendo. Por favor, vale. Por favor, silencio. Ya usted consumido 7 minutos, vale? O tempo eran 3. Simplemente, infracciones disciplinarias. Ah, pero perdón, señor, para que se entere o público, mellor non sabe. Están falando o doble de tempo que lle corresponde. E temos tres puntos máis, de acordo? Entonces, polo tanto, repetir tantas cousas creo que non ven ao caso. Vale, de acordo, sí. Artículo 29, infracciones disciplinarias. disciplinarias. C. La adopción de acuerdos manifiestamente ilegales que causen perjuicio grave a la Administración o a los ciudadanos. O H. La prevalencia de la condición de alto cargo para obtener un beneficio indebido para sí o para otro. Pues bueno, este a lo mejor podríamos leerlo más tarde, si Feijóo se va a perdonar la multa, como ya lo hizo en su día, en el tema del paseo. Para acabar, y a pesar de todo esto, vuelvo a repetir, esto es la ley que usted mismo aprobó como diputado, pero que nunca tuvo intención de cumplir. Es cierto que la falta de ética no es un delito penal, pero sí que es un motivo suficiente para apartarse, y por eso pido su dimisión, o para ser apartado de la política, y su falta de ética ha quedado más que demostrada. Ya está. Muchas gracias, señora Rodríguez. Señora González Aura. Buenos días a todas y a todos. Yo corroboro todo lo que han dicho mis dos compañeros. Lo único que quiero remarcar es que esto es un pleno, yo me lo planteo así por la libertad democrática de los vecinos y vecinas de Sanxenxo. Aparte de todo lo que hemos hablado del caso Navia, yo tengo que refrescarle la memoria al señor Telmo, porque o no tiene memoria o la tiene selectiva. Telmo Martín fue citado a declarar el 6 de marzo de 2008 por el juzgado que instruía el caso de pago de sobreprecios por viviendas protegidas construidas por Construcuarto en el polígono de Navia, Vigo. Con la documentación que yo manejo. Y este es Le ruego, perdón un segundo, le ruego que retire eso porque es mentira y si no lo retira le voy a meter una querella. Es falso. Entonces yo le advierto, le digo que yo no fui llamado a declarar nunca, por lo tanto yo se lo advierto para que le quede claro. Si usted mantiene esa posición, yo me voy a querellar contra usted porque es falso y se lo quiero advertir. Allá usted con sus Vamos cosas. a ver, yo No lo digo de broma. Y se querelló usted con El País, que lo publicó el día 25 de abril de 2008. Bueno, ¿De acuerdo? el que advierta, advierte. Vale, bueno, Yo yo me le digo a remito a la usted, documentación. yo le digo a usted que si usted afirma aquí en este pleno de que yo fui llamado a declarar, que yo fui a declarar, yo le meto una querella a usted, se lo quiero advertir. Vamos a ver. Si usted afirma, a usted no me cuenta a mí lo que dice la prensa, usted lo está diciendo aquí, no quiero decir, si usted Yo leo la prensa, o eso es un delito también. Es que no se puede decir absolutamente nada. Usted está diciendo aquí de que yo soy falso, que he falseado porque he sido llamado a declarar. Y yo en una rueda de prensa que ha habido aquí hace unos días, he dicho que no he sido llamado a declarar, ni por ese caso ni por, pero es igual. Me refiero Yo leo ahora a ese caso. aquí Perdone, un si usted, artículo. pues yo le ruego a usted que diga, según dice la prensa, usted parece ser que ha sido llamado a declarar. Que no es lo mismo que usted diga que afirme que yo he sido llamado a declarar. No. Y se lo digo como compañero de corporación. Haga usted lo que quiera. He dicho que este artículo apareció en la edición impresa del viernes 25 de abril de 2008 del País. Vale, muy bien. ¿De acuerdo? Vale. Eso, que yo sepa, no es delito. Decir eso. ¿Vale? De todas las maneras, también voy a remitirme a las palabras de Núñez Feijóo, que dijo sobre la dimisión de la presidenta de la Comunidad de Madrid, nada menos: "Errores que en la vida privada son difíciles de justificar, en la vida pública son injustificables, por lo que la dimisión de Cifuentes es correcta y procedente". Esto lo dijo Feijóo, porque además hay un vídeo. Y esto por robar unas cremas que a posteriori pagó. Igualmente tendría que hacer usted, señor alcalde, por el bien de Sanxenxo, de su partido y de sus votantes, por este caso. Porque usted, su empresa, perjudicó a 30 familias que lo denunciaron y a 62 afectados, que tenían derecho a esas viviendas de protección oficial, que fueron coaccionados en algunos casos porque es como una novela negra. Primero quedaban, según la prensa, en la sede de Construcuarto y luego en el peaje de la autopista Vigo-Pontevedra, según la prensa. Porque yo, la verdad es que alguna cosa sí que tengo, pero desde luego esas cosas se han publicado. Yo fui con micrófonos hasta la sede a pagar con micrófonos. Por favor, señor. Por favor, Exactamente. Y luego recogidos por la policía, sí señor. Y luego estoy encantada de que en el PP se use el vocabulario de dimisión. Se empezó a usar con Maxín Huerta. Podemos y PP habían exigido el cese o dimisión fulminante de Huerta, tuvieron su dimisión. Es una decisión que usted debería valorar. cuanto al pacto que tienen ustedes en el convenio PP-SAL, en el punto 16 del pacto del gobierno PP-SAL, pacto anticorrupción, no habla del alcalde o del vicealcalde. Solo les ha faltado decir que lleven cumplida la mitad de la condena. No se puede ser más tibio y más laxo con la corrupción. Dios los cría y ustedes se comen. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. Señor, tiene la palabra. Sí, buenos días a todos. Sí, Pablo. Facía tempo que non ía a un canchero tanta policía por aí. Eso, quería decir que o que se vai falar aquí é interesante, e me interesa a xente, porque moitas veces para ser cousas interesantes, eu non sei por que non ven nadie. Non ven nadie, pero bueno. Eu non levo guión, eu máis non fai falta ese guión en toda esa política. Aquí non estamos a facer política, entre outras cousas. Recordarle a todo o mundo que cando se saiu o problema este, que quen gobernaba a Xunta era un partido, si ustedes o saben, si es. Bueno, un partido que era o PSOE, o BNG, pero que non está neste país. A sentencia de esto non de rollos legais, que son as que abogados, que explican mellor tamén. Pero o que eu non creo que é verdad, señor Temo, que aquí hubo un urbanístico que estuvo metido no medio deso. A mí paréceme que por moito que se fale ou se diga, se dá a entender de que hubo acuerdo mutuo, de que hubo melloras, esas cousas. A mí o que me extraña é que se pagaran uns sobreprecios que iban de 9.000 a 30.000 euros en algúns casos, é que, según dicen aí, eso non se notificou, aí non, porque non se notificou, claro, se ten unha empresa dese nivel, debería de estar que se notificar e non que notificar. Non se notificou e ao final debido a falta de notificación, pues, son que pagar parte da multa, unhas indemnizacións, etc. etc. Entón, a mí me gustaría preguntarle si se olvidou de notificar ou se realmente estaba facendo, non? Despois, outra cousa que me interesa e quería comentar é que cando saiu o tema este, a mí personalmente iba a do traballo e no coche, e escutaba Onda Cero e dicía: "A oposición é Sanxenxo". No, a oposición é Sanxenxo, de repente, e dino pensando, ostras, aquí la oposición é la oposición, non? Pero a mí, hasta o día de hoxe, e xuro que me borro aquí mismo, ningún dos compañeros que están aquí, incluso ningún dos que están aí sentados, os camaritas e os periodistas, me avisou para nada, que curiosamente os máis non é que me moleste, pero non é que me moleste, pero o que sí é que na prensa aparece o meu nombre, aí na nosa mañá, no meu titular: "En Marea apoia a petición de dimisión formulada por la oposición, excepto Álvaro Martín". O sea, méteme a min dicindo que a mí méteme no medio, pero a mí nadie me pregunta o que eu penso. Nin eles, por supuesto, que cando presentaron esto non me preguntaron hasta o día de hoxe, o sea, nadie, nin os señores de la sección de prensa, perdón que lo diga, pero me parece que debería de hacer una porque realmente es imposible. Si opinan eles, o non me preguntes a mí, é que non me metades a mí no medio das noticias e poñades en un sitio en outro sin saber o que eu realmente penso, porque a mí nadie me preguntou nada. Vale, eu quero que quede claro que para que por outro lado, es unha. Despois, está claro que aquí, aparte do tema, está claro, en outros casos, da sentencia, etc., seamos serios, non? Hai que hacer unha política, que aquí non se está facendo a discusión política, por moito que sí é verdad que hai temas detrás desto, que o pobre da ciudad que non son suyos. Para a xestión, eu se non tengo a xestión de tal, eu recordo que cando estaba o tripartito, a xestión non sei que se fixo, pero bueno, non sei, non se fixeron outras cousas, eu estaba falando máis ahora do que se facía antes. E despois, en canto á sentencia, a responsabilidade, é verdad que é a responsabilidade penal, hai unha responsabilidade administrativa, hai que pagar 2,5 millóns de euros de multa, é 1,2 de indemnizacións, e despois a responsabilidade política, é verdad, aí señor Temo, usted non ten que facer exercicio, porque depende de usted o que ten que facer, non? É verdad que hai unha lei, hai instrucción desas historias, e ao final, se usted sigue, está claro que quen vai decidir aquí, seguramente vamos. os que están aquí, senón que serán os veciños de Sanxenxo que decidirán o que eles queren. Eso está máis claro que a responsabilidade política é un mesmo e o que diga a xente que o vota. E de momento, vou deixar aí. Vou esperar a ver que se sigue comentando aquí, porque me interesa este debate, porque como a mí non me preguntaron, a mi idade e tal, pues, aquí o debate está entre eles e eles. Moitas gracias, señora Gis. Señor Otero. Sí, segundo turno, bueno, simplemente un párrafo, xa non vou haber máis párrafos. Sí, referido ás auténticas mellores que vostede decía públicamente na súa comparecencia de prensa de que fueran cuestións para que se beneficiaran os propietarios e que eran melloras pactadas. Bien, cabe decir primero que non hai, xa se solicitou con anterioridade, facendo mención a propia resolución e a lei de vivenda, de que non hai ninguna posibilidade de melloras, nin hai ni siquiera ninguna posibilidade de comunicación. Usted decía que o único erro era non terlle comunicado a consellería. Eso era imposible que pudiéramos facer, porque eso abocaría a calquer funcionario que recibira esa comunicación e que aceptara o cargo político a prevaricar, porque estaría incumplindo ningún tipo de mellora. Esas son cuestións que se teñen que plantexar en inicio sobre a construcción da obra. Pero, como digo, esas melloras das que vostede decía que foran pactadas na propia resolución, e así tamén o recoñecen os compradores, na resolución di: nin foron solicitadas polos compradores, nin foron negociadas cos mesmos, nin se lles exixiu a todos os compradores. Tratándose como eran de melloras de segunda promotora, afectan claramente da promoción. Pero hai un caso, porque creo que, e iso remítome a datos oficiais que están constan na documentación de todo este proceso, onde hai unha cuestión que é verdadeiramente chamativa. E é que o tema dos prezos que se establecen, que están fixados, taxados, obedecen ás superficies das vivendas, as características enténdese que son todas iguais, e entonces eso, como digo, as valoracións e os valores das vivendas obedecen exclusivamente á cuestión de superficie. Pero chama poderosamente a atención que dentro desas aportacións, cada un, ¿verdad?, as aportacións as que vostedes, que abocou incluso a que a empresa tuviera que facer unha recuperación fiscal posterior, probablemente, iso foi o que librou da vía penal, ¿no?, porque realmente en aquel instante, se non se regularizara, estaría indiscutiblemente cometendo un fraude fiscal, como cuantía, pero referido ao que consta nos datos oficiais, repito, que están no propio expediente, chama a atención de que esas hipotéticas melloras, oye, son, según vai subindo o ascensor, vai subindo a mellora. Remítome a datos que constan no expediente. Piso segundo, unha mellora de 15.000 euros. A mellora con un sobreprecio. É dicir, as melloras queda demostrado que non as hubo, o sobreprecio sin duda tamén queda demostrado que non. Piso segundo, 15.000 euros. Piso terceiro, 18.000 euros. Piso cuarto, 24, 20.000 euros. Piso quinto, 22.000 euros. Piso sexto, 24.000 euros. Piso séptimo, 27.000 euros. 26.000 euros. Piso octavo, 27.000. Noveno, 29.000. Décimo, 30.000. Piso undécimo, 33.000. Isto non é novo. Isto era o conocido que se aplicaba, digamos, en criterios de mercado, en criterios de promoción privada. É dicir, non vale igual un primeiro que un segundo. Si o argumento de valoración ou de venta era o que tiña que ver coa superficie, a partir de aí se discrimina en base a unhas hipotéticas melloras que queda demostrado, e así o din os propietarios, e ademais o di as sentencias judiciais que ratifican a resolución da Xunta, queda demostrado que as melloras eran proporcionais ás alturas. Que curioso. O sea, que un propietario dun octavo pedía unha mellora semellante a do segundo e, sin embargo, tiña uns costes, eso era polos subidos dos materiais, que é eso? Eso ten que ver, obviamente, ten que ver con que isto, vostedes, a empresa, que vostedes formaba parte daquele instante, probablemente consideraba que a forma de proceder, o tal como estaba establecida a lei, pois que non era equilibrada, verdad? Pois, o que fixeron foi plantexar, digamos, outro tipo de valoracións e considerar que non podía valer o mesmo un primeiro como un décimo. Eh? Digo porque isto está, efectivamente, no expediente. Son datos que están oficiais. Por lo tanto, creo que estamos falando dunha situación que se produciu no Concello de Vigo, que hai persoas e propietarios que viviron eses 12 anos de pleitos, ¿verdad? E que ademais creo que como calquera que teña que vivir durante un proceso tan longo, pois trabajo. Pois non debe ser nada agradable, verdad? Pero a cuestión é que vostede é o alcalde de Sanxenxo. Vostede é o alcalde de Sanxenxo cando se produciron aqueles feitos, logo foi candidato ao poder, logo foi diputado. E todo isto, vostede agora, pois, quere minimizalo. Os seus socios de goberno, unha nota que sacan onte, un comunicado, pois remítense ás súas declaracións, é dicir, estaba claro que na entrega da alcaldía iba a pactar o entreguismo absoluto, iso non temos ninguna duda, non temos ninguna duda, porque como cambia o fondo, verdad? Como cambia o fondo cando se estaba a anterior alcaldesa aquel pleno extraordinario, tamén convocamos, e o tono do señor Pita naquela intervención, non? Señora imputada e aquel tipo de ni siquiera non nos atrevemos a tanto, mira. Señora imputada, buenos días. É dicir, pois agora cambiou moito o conto porque, como digo, na entrega do poder tamén vai o entreguismo. Nos, o que decimos, e creo que hai unanimidade por parte, polo menos que somos solicitantes deste pleno, é que isto vai a suceder, sucede como está na actualidade, e por desgracia vai seguir sucedendo mentras teñamos un alcalde, primeiro, que parece ser que non é capaz, porque vostede non ten un interlocutor, pero cando pulsa, para desconectar da función privada á función pública é moi complicado, ¿verdad? Dedicándose ao sector inmobiliario, dedicándose a todo isto, é verdadeiramente complicado apagar e encender o interruptor para non colisionar coa propia lei. E como digo, e decimos aquí, e aquí os leo os artigos da Comunidade Valenciana, hai apartados dunha lei que vostede votou, que a señora Paz Blanco tamén votou, por os diputados, e obliga, non a vostede, a todos que estamos aquí, ¿verdad? Por lo tanto, asuma a responsabilidade e renuncie á alcaldía de Sanxenxo, porque vostede, digo con toda claridade, esta lei tamén afecta. Moitas gracias, señor Otero. Nada que dicir. Moitas gracias, señora Deza. Señor Luis, quere dicir algo? Simplemente para rematar, porque ao final os políticos temos fama de moita palabrería, pero creo que o interesante aquí son os datos objetivos. Os datos objetivos é que hai hasta máis de 4 resolucións. As resolucións do Instituto Galego de Vivenda e Solo do 26 de xaneiro de 2011, a resolución da Xunta do 21 de maio de 2012, a sentencia do TSJ do 17 de marzo de 2016 e a sentencia do Tribunal Supremo do 8 de junio de 2018, que demostran que Constru 4, a empresa da que formaba parte naquele momento o actual alcalde, naquele momento era alcalde de Sanxenxo, participou no fraude que se lle fixo a 62 familias, cobrándolle máis de 1.235.000,01 céntimos de euros por unhas supostas melloras que, aínda que se fixeran, e non queda demostrado na sentencia, porque a sentencia di claramente que non queda demostrado que existiran claramente esas melloras, e do propio dato que acaba de comentar o compañeiro é evidente que non existían esas melloras e que simplemente era unha excusa, sino que se lles cobrou un sobreprecio porque se pretendía sacar unha ganancia que a lei prohibía absolutamente que se pudera facer. Por lo tanto, ese é o dato objetivo ao que temos. E o que tamén comentaba o compañeiro. Si vostede se comporta así na súa vida privada, como podemos confiar en vos na vida pública? Nada. Señora González Fava. Yo poco puedo añadir a lo que han dicho David Otero y Vanessa Rodríguez Búa. Lo que sí que puedo señalar y quiero señalar es que los compradores, que son las víctimas, aseguran haber sido obligados a pagar las comisiones bajo la amenaza de no venderles los pisos, porque tenían a varios compradores esperando, y añaden que Constru 4 se negó a entregar los recibos de las cantidades aportadas. Eso me parece que es una cuestión que no es digna de que tengamos un alcalde que pertenece, bueno, él no, ahora mismo pertenece a Constru 4 o un familiar allegado suyo, ¿no? Entonces me parece que esta sentencia le debería replantear a usted no dar un paso atrás, pero dar un paso al lado, y porque estoy de acuerdo con David Otero que no se sabe cuando usted es constructor o cuando usted es alcalde únicamente. Gracias. Muchas gracias, señora González Fava. Señora Gis. Yo non me moito, simplemente comentar que non dan conta de las malas políticas, creo que son nos países en todos lados, en todos os partidos políticos, colores, incluso en algunos novos que están así como piden esto, tamén se diría que pidan outras cousas ahora que están gobernando aí, como que eliminen as pagas vitalicias, ese tipo de cousas que son interesantes, que suelen se acuden, que a veces as cousas que toman aquí no Congreso sean moi baratos, como está pasando nas guarderías, o fumar, o a comida, esas cousas tamén se tamén que o pidan desde Madrid. En canto ao tema da que dicía das corruptelas, malas políticas, bueno, ya sabemos que pasou na Prove, que tenemos aí ahora un tema de un semáforo, parece ser, unha empresa de historia están metidos tamén en ano a año, e seguramente se vamos a nivel gallego, vamos ayuntamiento por ayuntamiento, alcalde ou concejal por concejal, para que color por color, habrá un pouco de cosa. En canto ao señor Termo, un tema que eu non vou entrar para relacións persoal con usted, pero sí que é verdad que esta é unha cousa así un pouco. Eu non teño claro, bueno, pode ser non teño claro, porque é verdad que hai unhas resolucións, pero ao mesmo tempo é verdad que isto nunca se declarar, é verdad que non hai a sentenza, non hai a vostede, que toda a empresa non é socio, creo que ten que ser responsabilidade súa decidir se vai seguir, non vai seguir. Eso eu aí non vou meter, honestamente. Aparte vou meter por unha consexera, o sea, porque como dixen antes, eu creo que estas cousas son cousas serias, pero aquí os compañeros que aquí nin me comentaron nada deste tema, a que o día de hoxe, eu creo que tamén se está a facer política, porque tiñamos en conta unha cousa, que o ano que ven, previo, que hai xente xa que sabe xo que van a ser candidatos, xa que van a ser listas, o que deixo, vai haber eleccións municipais, van haber as eleccións xerais, económicas, o goberno de España cambiou, etc, etc, non sei o que va a pasar en Galicia. Entón, eu que a xente, basicamente, si queren cambiar esto, si queren cambiar a verdade, eu creo que non vai a cambiar porque publica aquí como un o señor Carlos, eso non pode axudar. Eu creo que o cambio vai ser, se ustedes queren cambiar a política deste país, pois cambio a política. E non voten ao políticos, por favor. Se que é o problema. O que teñen que cambiar ao final son os cidadáns. Cambien, voten, se ustedes non queren que esté gobernando o PP, en Galicia, ou en España, voten a outros partidos. E se fan eso, xa se, o problema é que iso é o que aquí ten un protesta, pero despois xa non chega a Por favor, silencio, por favor. Non sei por Non que se parado. vota sempre o fai iso. Entonces, eso ten que decidir os cidadáns deste país. Entende? Que punto. Non digo máis porque senón unha realidad aquí a contar. Moitas gracias, señora Gis. Bueno, pois neste punto como non hai votación, pois entonces creo que está suficientemente debatido. Entón pasamos ao punto 2, que é o punto 6, a adhesión ao Código do Bo Goberno Local aprobado pola Xunta de Goberno da FEMP do 24 de marzo de 2015. Señor Otero. Pois, referido a este punto, que proponemos ao Pleno é que se adira ao convenio da Federación Española de Municipios e Provincias, que digamos que é unha adaptación da Lei 13 2000, ou 19 2013, a que nos referimos antes, o que significa que a dinámica obliga, o que significa que os tempos actuais, porque cambiou moito a sociedade non é comprensiva, ni moito menos tolera comportamentos digamos, pouco éticos, en todo caso, como para cuestións delictivas están juzgados, pero para cuestións éticas tamén hai leis, e estes convenios que nos referimos, que planteamos aquí na adhesión, pois o que fai é adaptar unha serie de condicións e normas que é a propia lei. Por lo tanto, o que sugerimos e planexamos a este pleno é que se adopte unha decisión de adhesión a este convenio da Federación Española de Municipios. Ben, moitas gracias, señor Otero. A portavoz do Goberno xa ten a palabra. Eu creo que polo que acaba de dicir, eu creo que o punto seguinte é igual que o 2 e o 3 son iguales, se lle parece, vamos, porque ese sí quiere votación. Sí, unha cosa, si me permite remato e digo, non ten ningún inconveniente que se trate o que se considere as opinións porque son semellantes. Non realmente, ni vou negar, pues, por suposto, que consideramos que da importancia e valoramos a necesidade de que haxa unha, vamos, neste caso en algo para os concellos, e os concellos, como digo, e neste caso o tema para o punto terceiro, que se obedece a Fegamo, os tres cuartos no mesmo. E eu creo que Galicia debe dar exemplo de cumprimento ético e para eso están establecidas estas condicións neses convenios ou neses códigos e a partir de aí, como o Concello que non está adherido, pois creo que é a oportunidade para facerlo. Moitas gracias, señor Otero. Señora Leza, sí. Sí, respecto, bueno, se debatimos os dous puntos conjuntamente, o segundo e o terceiro, simplemente decir que vamos a votar a favor desta proposta de adhesión, tanto o código como o plan, e, bueno, pouco máis que dicir neste turno. Moi ben, moitas gracias, señora. Queren a palabra tal ou? Sí, señora Rodríguez, sí. Simplemente dicir que, bueno, que me alegro de escoitar que por parte da outra bancada do goberno, pues, que se vai a aceptar a proposta que se fai desde este lado da oposición, que é adherirnos tanto o Código de Goberno da FEMP como da FEGAMP. Si é certo que xa existe unha lei que a que nos ocupaba no primeiro punto, incluso existe unha a nivel Galicia, pero entendemos que nunca está de máis que se recolla esta normativa, que ademais é todavía máis expansiva do que é a lei. Por tanto, creemos que é necesario e espero que esta aceptación que fagan sea despois de haber lido o contido da norma e de estar dispostos a cumplir con ela e non simplemente que sea un papel mollado, como xa se demostra que foi, pois, a aprobación do 2013 da Lei Nacional por parte de incluso membros do Congreso de Diputados que estamos aquí. Entonces, espero que sea a conciencia a adhesión. Moitas gracias, señora González Zaba. Yo también, igualmente, celebro que el Gobierno esté de acuerdo en la votación del Código de Buen Gobierno Local de la FEMP y también el Plan de Transparencia y un buen gobierno para las entidades locales. Yo creo que esto siempre viene bien en cuanto a la transparencia y a la legalidad de cualquier gobierno local. Entonces, nada más que eso. Muchas gracias. Muchas gracias. Señora Cid. Nada, yo no lo aprobaría nada más. Moi ben, moitas gracias. Vamos, moi ben, pois vamos a proceder algo máis. Sí, nada. Espera que a señora desmodificamos. Simplemente dicir que, bueno, que como non manifestaron ningún deles, penso que iban a manifestar, por eso non o dixen no primeiro turno de intervención, supoño que sabrán, porque, bueno, o señor David Otero e o señor estaba no goberno naquele momento, na oposición, que xa por parte dun goberno do Partido Popular se aprobou un código de bo goberno no ano 2010. Tamén supoño que sabrán, porque veñen propoñer hoxe aquí, que no ano 2000 que este plan, este código son do ano 2015. Ustedes gobernaron do ano 2015 do ano 2017. Se tanto interese tiñan nesa adhesión, non entendo que fixeron durante esos 2 anos. Entendo que ahora veñan reclamando que nos adhiramos, e como le acabo de anunciar no primeiro turno de intervención, por suposto, vamos a votar a favor desa adhesión. Agora ben, non entendo moi ben esa doble moral, é dicir, cando vostedes estaban gobernando non se adherían, debe ser que non lle interesaba adherirse a este convenio, a este plan, e agora parece que a nos nos piden que sea de forma inmediata. Mire, nos evidentemente vamos a votar a favor, simplemente decirlle que non sei se saben que dos 8.124 municipios que existen en España solamente 56 están adheridos, en Galicia dous, Vigo e o Bol, en Ourense, cousa que non indica que non nos podamos adherir, evidentemente tamén, pero bueno, mire, nos non considerábamos que fose unha das prioridades dos veciños de Sanxenxo. A nosa prioridade é a xestión, evidentemente é facer cousas por os veciños de Sanxenxo, cousas que levan reclamando os veciños de Sanxenxo, que ustedes, por suposto, nos 2 anos que estuveron gobernando, non lle fixeron ningún caso. Nada máis. Sí, señor Otero, sí. Ben, referido á cuestión, pero vostede fa referencia o fíxese que nos valoramos a posibilidade de incluirlo na orde do día aquelo que reprobou no pleno de Sanxenxo no ano 2009. Realmente era bastante deficiente, pero había a proposta dun concelleiro da oposición naquele instante, non era buena. Pero vexa bastante que é manifestamente mellorable, pero solamente con eso xa, por exemplo, Martín xa non podía seguir na. Con eso, que xa non é a norma externa, é a propia. E vostede acaba de facer referencia a ela solo con eso. Se quere, pode vostede darlle lectura. Eh? Solo con eso, xa non podemos. Fíxese como son as cousas. Eh? E referido ao tema da adhesión, sí, efectivamente, todo se adherirá, efectivamente. Sí, eso é non vou discutir. Nunca é tarde decir outro, non? Pero vou dicir un tema, non sei se vostedes están enteradas, pero quenes iban a reunións da FEGAMP séntase agora e forma parte do goberno de vostedes da FEGAMP. As comunicacións da FEGAMP chegaban ao alcalde e por ese católico. Se non se quixo adherir, vai a mirar as responsabilidades donde toca. Vale. Porque, evidentemente, eu nunca, nin tan siquiera, recordo unha ocasión que se ausentou por motivos que eran justificados e demais, por temas de goberno ou por temas de por outro motivo, e había unha reunión da FEGAMP a que non pudo nadie sustituir, porque é exclusivo do alcalde a asistencia a esa comisión executiva da FEGAMP. Por lo tanto, responsabilidades son máis. Moitas gracias, señor Otero. Entonces, o primeiro, o segundo punto, que é a adhesión ao Código de Bo Goberno Local aprobado pola Xunta de Goberno da FEMP do 24 de marzo de 2015, vai por unanimidade? Vai por unanimidade. Moitas gracias. O punto 3, a cesión ao Plan de Transparencia e Bo Goberno para entidades locais aprobado pola Comisión Executiva e o Consello Federal da FEGAMP o 18 de marzo de 2015, vai tamén por unanimidade? Sí. Tamén por unanimidade. Moitas gracias. E agora pasamos ao punto 4, que é debate e votación sobre a idoneidade e a legitimidade da permanencia do señor Telmo Martín González no cargo de alcalde do Concello de Sanxenxo tras a condena do Tribunal Supremo á empresa da que el era socio e fundador no momento dos feitos, por aplicar sobrepezos nunha promoción de vivenda pública alterando os prezos taxados. Señor presidente. Sí, señora Deza. Por unha cuestión de orde, gustaríame intervir antes de que se abra o debate. Sí, a ver, Este punto. un minuto, un minuto. Porque considero que, independentemente de que neste foro se pueda debatir cualquier cuestión que se plantexe tanto por cualquier membro da corporación, neste caso co foro suficiente, como este punto, entendo que se pode debatir, pero entendo que a votación non ven ao caso, que non cabría a votación respecto da legitimidade e idoneidade do alcalde, neste caso electo, porque entendo que non existe un cauce legal que permita darlle cobertura a esta votación. Entendo que se calquer membro da corporación co quórum suficiente desexase remover, neste caso, o presidente electo, en primeiro lugar, de forma popular, por os veciños de Sanxenxo con maioría, e en segundo lugar, polos concelleiros da corporación un acto de investidura. Se quixeran remover o presidente neste caso, como digo, teria que ser a través dunha moción de censura ou a través de cuestión de confianza que quixera presentar o señor presidente. Agora ben, despois de toda a preocupación que mostraron os da bancada de enfrente, como dicen eles, do respecto ás leis e respecto ás normas, non sei en que se amparan, pregúntome en que se amparan para pedir esta votación, porque o que estou vendo hoxe aquí realmente é un linchamento personal que nada ten que ver unha cuestión referente á xestión do Concello e, como ben dixo algún compañeiro, seguramente habrá moita máis xestión ahora do que había fai un par de anos. Pero, bueno, entendo que o que quería dicir, señor alcalde, entendo que non cabe a votación, si o debate, pero non a votación. Gracias. Moitas gracias, señora Deza, pero, señora Deza, lle agradezco as palabras. Eu podo compartir con usted parte do que acaba de dicir ou todo, non, efectivamente, referente ao tema da votación, pero eu quero que se vote neste pleno, por lo tanto, non cabe o que está a mencionar. Por lo tanto, vais a facer o debate e ao final do debate se procederá á votación. Moitas gracias. Señor Otero, ten usted a palabra. Bueno, referido ao tema legal ou non legal sobre a votación, eu creo que afortunadamente, pues, temos aquí ao funcionario, que en este caso o secretario, que podía manifestarse ao respecto da posibilidade ou non que o señor secretario do Concello, o secretario xeral do secretario do Concello de Sanxenxo, por tanto, é dicir, creo que non é unha cuestión de opinións, é unha cuestión de si é ou si pode ser ou non pode ser. En todo caso, na proposta que nos fixemos, o que está claro que na proposta que nos fixemos falamos da idoneidade, que é unha cuestión a valorar desde o punto de vista do debate, por suposto, a idoneidade, o sea, é conveniente que o señor Martín siga sendo alcalde. cumprir a lei do 2013. Por lo tanto, decir, estamos plantexando en términos de debate unha votación donde votemos. Non é unha moción de censura, sabemos perfectamente o que é unha moción de censura. Sabemos que a moción de confianza que lle corresponde ao propio alcalde presentar esa moción de confianza si así o valora, someterse a unha votación de unha moción de confianza. Pero nos estamos plantexando un debate donde nos mollemos todos e todas respecto de a idoneidade, si é conveniente que o señor Otero Martín siga sendo alcalde de Sanxenxo. Por tanto, isto é no que estamos. Pero, indo ao asunto e plantexando os argumentos, primeiro, para rematar o tema das vivendas de Vigo, quero decirles, por si non sabían, que está sentenciada, está condenada a deducción, o sea, ou a multa de Galicia, que é casi 2,5 millóns de euros, e unha devolución de casi 2,3, ¿no? Pero siguen, por lo que sabemos, siguen guiando palanca, ¿no? Ahora parece ser que queren pagar en vivendas, o sea, someterlos a subastas. Obviamente é unha materia que terá o seu tratamento no Parlamento de Galicia, porque obviamente se a Xunta é quen, digamos, gañou ou lle dá unha razón na sentencia, o normal é que a faga cumplir en todos os términos exactos. É dicir, tanto no cobro da multa como asegurarse que os que foron os que lle cobraron de forma indebida se lle devolva da forma correcta e incluso en tempo e forma se lle devolva o que se cobrou. Vamos ao noso Concello para falar da cuestión da idoneidade e conveniencia. Estos feitos aparentemente alleos non son alleos ao Concello de Sanxenxo, non son alleos no momento en que afecta a imaxe de Sanxenxo, afecta a quen se senta no sillón da alcaldía e afecta neste temas. O señor Otero Martín, cando na súa volta agora á política municipal a Sanxenxo, despois de irse a Pontevedra no seu día, pois xa tiña agotada todas as enerxías, xa consideraba que Sanxenxo non era suficiente campo para él, despois entonces Pontevedra, despois pasou ao Congreso dos Diputados e agora veu, no, como eu sempre falamos, que é o que é unha especie de peronismo. O general Perón tamén volveu de segundas e a segunda vez que volveu non se veu precisamente ben da Argentina. É dicir, este caudillismo de pensar que un é imprescindible, que ademais un necesita, pois, que a xente o aclame, ¿no? Quédalle un minuto máis, Sí, me acordo para que se quede un minuto. Entonces, Pois, se me queda un minuto vou falar co interruptor. Se me queda un minuto vou falar co interruptor. E refiro ao interruptor, vou dicir, desde que vostede, os anos que ocupou a praza de alcalde en Sanxenxo, vostede, cantas empresas tiña? Non lle vou a preguntar números. Vostede tiña empresas do sector inmobiliario. En cantos desarrollos urbanísticos estaba vostede presente? Vostede, cando presentou o Plan Xeral de Ordenación Municipal no ano da final de 2002, na aprobación de 23 de febrero de 2003, vostede tiña intereses inmobiliarios no Concello de Sanxenxo? Actualmente vostede, pregúntelle, ten vostede intereses no seu número 15 parque empresarial? Pregunto. Ten terreos, empresas afectas, non ten nada disto. Porque de ser así, ou directa ou indirectamente a nivel familiar, porque creo, e sabemos todos que cando alguén lle afecta unha cuestión relacionada xa cunha simple licencia urbanística, ten o deber de absterse. E aquí seguimos vendo, o señor Pedro Martín sigue firmando as adjudicacións de obra, de reformas, de lo que sea, no parque empresarial, entre outros. Entonces, a cuestión consiste en que non é equilibrado, non hai un interruptor que permita ahora conecto, ahora desconecto. Cando se está e se ten intereses en empresas inmobiliarias, e tendo en conta que Sanxenxo é un concello onde hai unha actividade inmobiliaria notable, máis que haberá despois da suspensión de licencias cando traen vostedes o reformado do PXOM respecto aos seus, a cuestión é que o señor León Martín, que dixo que volvía a Sanxenxo para limpiar a súa imaxe, porque creía que se falaran moitas cousas del e que tiña ganas de eliminar ese tipo de dudas sobre a súa persona, é inevitable no sentido de que convive a función de alcalde coa función de empresario dun sector que é absolutamente determinante no Concello de Sanxenxo. E creemos que esa compaginación é verdadeiramente complexa. E cando un está nesa tesitura, é probable. Que o mellor en moitas ocasións teña que absterse de participar en determinadas audiencias, en todo caso, non teño saber os funcionarios. Por lo tanto, esta é a cuestión. Hai motivos, este é o último, pero todos tense debatido suficientemente neste pleno e ao longo dos anos, desa cuestión que chirría, que é como se pode compaxinar unha función privada cunha función pública e da gran nin siquiera existía a legislación judicial. Por lo tanto, isto pasou, está pasando con esta sentencia e, por desgracia, seguirá pasando no futuro. Seguirá pasando. É verdadeiramente difícil e é verdadeiramente complicado que o señor Otero Martín poida seguir sendo alcalde, porque nós consideramos que despois dos feitos demostrados debe dimitir. Debe dimitir. E se non é así, o tempo volverá a deixar claro da inconveniencia de que o señor Otero Martín siga sendo. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Simplemente dúas cuestións. O último que acaba de concluir. Non son vostedes os que defenden que a política non é unha profesión? Hombre, que non diga que non se pode compaxinar a función pública coa empresa privada, home, por favor, eso é absurdo. É absurdo. Non obstante, evidentemente, unha persona pode exercer a súa profesión, evidentemente, estar ao servicio da administración pública. Eso é obvio. Ahora, respecto da legitimidade, mire, a legitimidade xa llo dixen, a legitimidade deulla aos veciños de Sanxenxo. Os veciños de Sanxenxo xa eran coñecedores do asunto, polo cal saiu sentencia ahora do Tribunal Supremo. Xa eran coñecedores dese asunto. E a meirande parte dos veciños de Sanxenxo que votaron nas últimas eleccións municipales deron o respaldo ao señor Telmo Martín. E eso, nada máis. Sí, María, pero un alcalde Por favor, silencio, por favor, silencio, por favor, debe ser escoitado por para favor. escoitar. Claro, Por claro, favor. que os veciños votar. Por De aí é que favor. nunca nos pode recibir, A ver, por favor. creo. Señora Rodríguez. Somos os medios. Ten razón a señora, o alcalde ten que ser escoitado, pero hoxe non quere falar. Claro, por eso. Para ser escoitado, ten que ser escoitado. Lo que es evidente es la demagogia del PP, ya no solo en su momento, cuando Telmo Martín hace su rueda de prensa, que ahora ya se entiende por qué se hizo esa rueda de prensa, para tener hoy no que hablar, ya lo dijo todo el otro día, para que hoy ya se despache el resto, yo calladito y no digo nada, que no tengo nada que decir. Según él, pues no tendrá nada que decir, no lo sé. Y la demagogia, ya no solo en ese momento, cuando se intenta colar la historia de las mejoras, que ya quedó más que desbaratada con lo que dice la propia sentencia, sino, y con incluso las manifestaciones de los afectados, sino también ahora, cuando habla de que no se puede compaginar la función pública con la función privada. No, es necesario compaginarla, porque la gente no puede vivir de la política, porque cuando vive de la política pasa lo que pasa, ¿vale? Entonces, eso es evidente. Pero a lo que se estaba refiriendo el compañero no es ese, sino a los intereses, porque depende de la función privada que se esté desarrollando. Porque hay algunas que probablemente sean incompatibles con la función pública o con la función pública en determinado territorio. O si yo me dedico aquí, pues no puedo dedicarme allí. Tiene que haber límites y aquí no los hay. Ese es el problema. Yo creo además que esto es un debate que a mi entender compete a la ética moral de cada uno de nosotros. Estamos hablando aquí del señor Telmo Martín y de una casuística muy concreta, pero que viene a ejemplarizar todo lo que está ocurriendo en nuestro país. Y creo que cada uno de nosotros tiene que manifestar su opinión de lo que entendemos cada uno de nosotros por ser políticos y lo que significa ocupar el puesto que ocupamos. Por eso creo que cada uno de los concejales que estamos aquí presentes deberíamos responder a título personal, y hago una alusión directa a cada uno de vosotros, que yo creo que debería hacer, pues eso, a título personal su valoración, porque la cuestión debatida hoy trasciende del grupo político, independientemente del que pertenezcas, y se refiere a la visión que cada uno de nosotros tiene de hacer política. Quiero creer que en algún momento los que estamos aquí, cuando hemos decidido formar parte de la política activa, lo hemos hecho porque creíamos que podíamos ayudar a mejorar las cosas y guiados por una serie de principios y unos valores. Yo tengo claro que a mí esos valores no encajan en considerar que la persona más adecuada para representarme es la persona que se ha aprovechado vilmente del sistema, saltándose descaradamente la ley para lucrarse a costa de los demás. Yo eso lo tengo claro. Y como yo lo he tenido claro, otras muchas personas lo han tenido claro también, con ejemplos mucho menos graves que el que nos ocupa hoy. Hay múltiples ejemplos. Nombraba antes la compañera Coral, pues, el supuesto de Cristina Cifuentes o de Maxine Huerta. Y pregunto yo, ¿qué es más grave? ¿Robar una crema hidratante en un supermercado? o exigir indebidamente un sobreprecio de hasta 30.000 euros por familia por pretender acceder a una vivienda de protección oficial. O que es más grave, dejar de ingresar en Hacienda 218.000 euros o aprovecharse de los vecinos con recursos a lo mejor incluso limitados, exigiéndoles el pago de 1.235.000 con 1 céntimos de euros por unas mejoras inexistentes y en contra de la ley. Hay otros casos, incluso fuera. Por ejemplo, y solo voy a citar dos, Chris Huhne, que era un ministro británico de Energía que dimitió por intentar ocultar una infracción de tráfico. Lo sorprendieron a 111 km por hora en una zona limitada a 80 y le pidió a su mujer que aceptase la retirada de puntos por él para que evitar que le retirasen el carné a él. Es más grave eso que aprovecharse, y repito, de unos vecinos exigiéndoles el pago de 1.235.000 euros por unas mejoras existentes y en contra de la ley, insisto. Karl Theodor Zutenberg, miembro del Ejecutivo de Angela Merkel, abandonó su cargo tras ser acusado de plagiar su tesis doctoral. ¿Es eso más grave también que lo que aquí nos ocupa hoy? Estos son solo algunos ejemplos, pero hay multitud de ellos. Todos estos comportamientos que a mi juicio son mucho menos graves, tanto desde el punto de vista ética como desde el punto de vista legal, de los que aquí nos traen hoy en relación al señor alcalde, han supuesto la dimisión de estas personas, en un intento de dignificar la política. Sin embargo, aquí seguimos igual. Seguimos dándole motivos a la gente para que cada día confíen menos en nosotros, y así nos va. Yo ya creo que he expuesto más que claramente mi opinión, pero me gustaría conocer la de los otros 15 concejales que forman este pleno, que digan alto y claro ante todos los vecinos que les votaron, que consideran que alguien que se ha aprovechado de unas personas, cobrándoles pagos de más de 30.000 euros en algunos casos de forma totalmente ilegal, es la persona que moralmente es la mejor y la más idónea para representarnos. Quiero que me expliquen cómo se puede poner el dinero de todos en las manos de alguien al que le gusta tanto el dinero que es capaz de hacer lo que consta en esta sentencia y que ha demostrado que ha hecho. Alguien que se preocupa más por su interés particular que por el interés general. Y acabo menos de un minuto. Antes de que me lo diga, ya lo digo. Todo esto me reafirma aún más en la decisión que tomé en su día, cuando me negué a pactar con usted. Es cierto que perdí una nómina, pero mantuve mis principios. Hoy estoy más contenta que nunca de no haber pactado con usted y de alejarme de su política y de su forma de actuar. Ya sé que le hace gracia, Telmo, usted le hace todo gracia. ¿Usted cree que le hace gracia a estas personas los 12 años que llevan pasando de pleitos? No debería sonreír, ya que no quiere hablar tampoco sonría, porque es una falta de respeto. Si no. Para acabar ya. Que corte mi caño, la tala de árboles que habéis hecho. Somos los mismos para votar. Para Para que nos escoite, para que nos escoite. Para Anda correndo non ten tempo. Por favor. Somos los mismos que andan cando nos vas pedir voto. E cando vimos a xunta Vale, por favor. Os mismos. Tes que ter tempo para estar Quero aquí. usted. Igual que tes tempo ahora a A partir ver, do mes de enero a ver, para vir a non me Fontoira. gustaría. Tes tempo, por exemplo, para cando vimos os de Fontoira, a recibirnos, a escoitarnos de aquí. Somos as mismas personas. Cando vimos a votar, que cando vimos a Xunta ti, seguimos sendo do mismo pueblo de Sanxenxo. É esa misma persona que non Non tes que hablar con ellos. Somos os mismos vecinos e somos o mismo diñeiro na El medio ambiente, que hace Nós que non podemos moito, todos os que veñen con traxe e corbata. Tes que aprender a recibirnos e a dedicarlle tempo ao pueblo. Para eso eres o noso alcalde e o noso representante político. Gústenche ou non, aproveitei o día que xenche Telmo, vasme escoitar diante de todos e sofreuche ocasión. E dixeste un día, Mari, ao mellor un día non se fan máis, pois quizás é hoxe o día. Pero mira, a todos os santos fixemos o día. E hoxe foi o teu. Gracias a todos por escoitar. Gracias a todos por escoitarme. Ahora marcho porque me cae a cara de vergüenza de estar aquí como veciña de Sanxenxo e conocerte chorando desde que andabas botando a man polo lombo a túa muller con 7 anos que che vai ben do que che queda daqui ao mes de maio, pero perdona por molestarche e se che sentou mal. Chao a todos. Remate, señora Rodríguez. Nada, así que incluso menos de un minuto. Simplemente decir lo que Vengo reiterando que realmente, pues, me reafirmo en mi decisión en su día tomada, porque si hoy estuviese a su lado, a mí me caería la cara de vergüenza, porque yo no puedo confiar en una persona que vive del engaño y que se cree muy listo por vivir al margen de la ley. Yo solo pido confianza, confianza, confianza. Y en usted ya nunca tuve mucha. Pero después de esto mi pérdida de confianza ya es absoluta. Y creo que los vecinos de Sanxenxo se merecen que cada uno de los que estamos sentados aquí, porque todos hemos sido votados, no solo usted, sino todos nosotros, expresemos nuestra opinión sobre este tema. Cada uno de nosotros. Creo que es lo mismo que se merecen los vecinos de Sanxenxo. Yo mi opinión ya la he dejado clara. Moitas grazas, señora Rodríguez. Señora González Zaba. Poco tengo que añadir yo. Estoy totalmente de acuerdo con lo que ha planteado de la dualidad el señor Otero, de lo que ha planteado de la dualidad de intereses entre la función pública y la función empresarial que usted lleva. Tampoco sé las empresas que tiene, pero desde luego es chirriante en este tema que un alcalde que tiene intereses inmobiliarios presida Sanxenxo. Y claro, después de la condena del 8 de junio de 2018, yo le vuelvo a repetir que no dé un paso atrás, dé un paso al lado y permita, y se lo piense y permita que otra persona presida la alcaldía de Sanxenxo. Muchas gracias. Muchas gracias, señora González Zaba. Señora Cris. Sí, tamén vou rematar. Escoítase. Aquí para a dualidade, é curioso porque hai unha cousa, os que non saben de física, explico eu, a dualidade é un artículo dos electróns que dan voltas alrededor do núcleo dun átomo. Entón, os políticos que están na esquerda, moitos ou están na dereita. Depois hai políticos que eu considero deses, son máis dual. É porque son dual, é vou explicar. Porque eu non estou nin un lado nin outro, por unha razón, decidí, non foi justo cando salí do goberno e deixei o partido, que están aí representantes de Sanxenxo Podemos, por unha razón moi sencilla, porque é un error grande estar dun lado ou dun outro, porque cando estás na esquerda, ves hacia a dereita, non ves máis, só ves aqueles ves do teu punto de vista. Cando estás na dereita, ves hacia a esquerda e fas o mismo. Eu non fago así, eu miro en xeral, e tanto me dá que sea estes, outro, etc. Eso que chamo eu a dualidade, non? E a dualidade, por exemplo, nos políticos, tamén, cando os dali facían, e os que están aquí tamén, porque cando eles estaban, como falaron aí da famosa lei o da CGAP e tal, cando estuveron eles, non lle daban interés. Claro, ahora é interesante pola situación, entonces vou presentar isto aquí, hai que adherirse aos convenios agora. Eles non fixeron nada. Pois iso que falo eu, cando estás dun lado ou noutro, según, é diferente, non? Pois eu trato de verlo tamén maneira en todos lados. Bueno, falando de idoneidade, legitimidade e permanencia. Idoneidade, que junto yo ao señor David Otero, si non está o señor Termo aí, me gustaría saber quen vai ser o siguiente alcalde de Sanxenxo. Me gustaría facer esa pregunta, pero bueno, pode ser Pita, pode ser David, pode ser Vanessa, pode ser Morales, teño sobrenome, pode ser algún dos que está aí, aquí, eu dixo unha vez, pa tripartito, tripartito, bipartito, mellor quedamos banpartito ou medopartito. Claro, o sea, eso, bueno. Se falaban de xestión, home, eu creo que, honestamente, eu teño que tratar palabras no pasado. A hora de xestionar a día de hoxe, no ano e pico que levamos aquí, xestiona mellor. A xestión funciona mellor ahora que funcionou os primeiros anos de cuatripartito de partido de sí, claro. Claro, funciona. Outra cousa é que non se paga todo o que hai que facer. Ahora, en Sanxenxo hai moitas cousas que se están facendo agora que non se fixeron nos dous primeiros anos. Estánse facendo agora. Sí. Despois, agora, tamén é verdade unha cousa. Eso funciona agora, señor Berto, funciona agora porque resulta estar Feijóo, que Madrid se non ten a Rajoy. Entonces, o problema vai ser dentro de 2 anos, ou ano que ven, como cambio o goberno central, o cambio o goberno da Xunta, entón vai haber un problema. Porque entonces non vai haber esa conexión. Sí, home, no, Por favor, sí, por favor, señora Gis, señora Gis, un segundo. Señora Gis, señora Gis, un segundinho, por favor. Eu lle rogaría que estamos levando o pleno ben, oye, que deixen intervir aos concelleiros. E se quer, por favor, señor. Eu digo o que penso. Sí, a señora Gis. Despois, legitimidade, pois mira, a día de hoxe a maioría de votos teñen eles, por suerte ou desgracia, o que pasou, teñen a maioría, eso claro. Que pasa? Sí, gracias a vos, gracias a vos. Temas éticos e morais, teño apuntado aquí, porque está claro que isto hai temas éticos e morais. Eu non xa dixen que non me fai valoración personal. O tema da lei anticorrupción así me moi ben, pero está claro que na sentencia non fala directamente con usted, fala con unha empresa da que usted era socio, que fai 11, 12 anos, o que pasou. O que está claro é que eso a min está no aire, non teño claro. A sentencia teño clara. Sí. Por favor. A ver, señora Gil, señora Gil. Por favor, señora. Por favor, señora Gil. Señora Gil. Espera un segundito. Eu non estou falando da sentencia, estou falando Por favor, señora, por favor, un segundo. Eu creo que por gritar, por aplaudir tal, creo que non se consigue nada. Eu me gustaría que ustedes puderan expresar. Por favor. Eu creo que se teñen que expresar, están expresando libremente, que é como corresponde. E usted sigue escoitar. De acordo, moitas gracias, señora Gil, A sentencia continúa. está clara, eu digo claro, que dixen antes, é que o que está dicindo a sentencia é contra unha empresa, non é contra a Vale. Despois, en canto aquí falaban de que se unha persona é alcalde, pois non pode ter unha empresa. Pois vamos, se se fai eso non se pode ter negocio, entonces poñan todos os alcaldes, diputados, políticos de España, entonces a maioría seguramente ten que quitar, porque quen son precisamente moitos dos políticos tal, xente que ten negocio, entonces, eso non, si o dicen os señores que están aquí así, que o digan tamén a nivel xeral, tanto os partidos deles como que temos empresario, Por favor. Alcalde, político, pero que fai moito político. Por favor. Era tiña que se soltara, non se fala. Por favor, no, pero non me gustaría ter que rematar o pleno chamando orden, por favor. Continúe, señora Gil. Nos tienes muy enfadados, ¿eh? Pois, señora, pero mire. Siga, señora Gil. Me gustaría que non lo vieran falso, non? Poden falar ustedes. Vaya rematando, señor. Vaya rematando, por favor. Vale, entonces, en canto ao tema da permanencia, como xa dixen, vaya, eu aí sí que estou de acordo con a cosa que dixo Vanessa. Eu creo que aquí debe falar todo mundo, non solamente dous, non? Pero bueno, está claro que aquí se está facendo outras cousas, eu entendo perfectamente a xente que está aí, onde dá miedo en a sentencia, pero tamén entendo os que están aquí, os que están, moitos están aí sentados, que isto é un tema político, de outras cousas, o sea, eso se dijo así clarísimo, o sea, non está como está a situación. Aquí está todo o mundo que sí, que apoyar tal, pero aquí se está haciendo mucha política directamente, ¿no? Entonces, xa lle dixen antes, si vostedes queren cambiar, isto é de toda a vida, se queren cambiar algo dos injusto que hai, pois cambien, porque non teño que cambiar? Non vai ser os que están aquí poden axudar, pero van ter que cambiar sobre vecinos e os ciudadanos deste país, voten outra cousa, voten outras alternativas, cambien os gobernos, pero fagan eso, non se preocupen, o que pasa é que saberán cuando que ven. Aquí as eleccións vai haber moitas protestas, sigue habendo protestas por esto, por moitas cousas, cando veñan as eleccións municipais onde ven, as eleccións generais cando toque, a ver quen gana outra vez. É que é así, é este xo. Entonces, moito bla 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 a veces nestes sitios, pero despois sales por afora, porque non vamos a ver xente, e a xente dice unha cousa aquí e dice outra cousa por fora. E despois hai xente que, si yo soy anti tal, e despois se va a Señora Gil, vaya rematando, por favor, señora Gil. Por favor. Por favor, señora Gil, vaya rematando. Eu digo que penso claramente, alguna xente por aí. Sobre todo, sabe o que eso. Se falamos de temporal, non digo nada. En canto que dixo, o que Por favor, señora Gil. Compete ética e moral en cada uno de nosotros. Está claro, compete, como dixo, o tema noso como concelleiros, pero como dicen eu, os cidadáns teñen que pensar que ética e moral, aquí todo é culpa dos políticos. Parece ser que todo, que os políticos están aquí porque os vota a xente, por lo tanto, se non les gusta que hai, cando hai as eleccións, voten outra cosa. Sí, señora Gil, señora Ya Gil. lo cambiamos, si tú te pasaste al otro lado. Señora Gil, por favor, remate, por favor. Se dixo, se presidenta además hace unos años, me coincidía esta manera, por 2.000 euros da creación da renta e 1.000 euros. Entonces, é unha cuestión personal en ese sentido, non obligar que 1.000 euros. Vale? Por tanto, eu como xa dixen antes, entre unha cousa e outra, eu non teño claro unha cousa, que aquí os compañeiros, que para cada moción se ten das cousas, que eu teño apoio, pero cando aquí, como a cousa tan importante como esta, que tampouco nadie se para nese momento, os medios de comunicación se dicen que xa puxeste o nombre e tal, eu, por tanto, nesta votación vou máis sí. Moitas gracias, señora Gis. Señora Deza. Señora Deza, dicir? Brevemente. Non paramos só solamente dos políticos neste momento, vale? Si, vou ao tema. Sí, digo, non estamos falando dos representantes políticos. O que plantexamos aquí nesta votación, e creo que por unha cuestión de orden que quede máis claro o que é a votación, porque o que se vai a votar concretamente que é a idoneidade, que os votos a favor da idoneidade ou en contra da idoneidade, en todo caso, o señor secretario, si así se considera, que lo aclare o sentido o que vai a ser a votación si mesmo, que A votación non vai ser unha votación que se gana ou se perde ou Sí, se se empata, gana ou se empatamos, perde, empate. pero Punto. se va a ganar, Entonces, se va a hacer outro contrario. Vamos a ver, perdón usted, señor Otero. Sí. Señor Otero. Usted redactou un punto para a petición dun pleno. E se vai a votar ese punto, é punto. De acordo? Creo eu, vamos. O vamos a debatir o que significa o punto se o redactou usted mal. Por lo tanto, eu lle rogo a usted que termine usted a súa intervención, termine o que teña que para proceder á votación, é punto. De acordo? Moi ben. Pois, indo ao que hai que o que nos ocupa, a idoneidade está demostrada desde o punto de vista ético que, sin duda, non cabe a continuidade na alcaldía despois dos feitos coñecidos e son os que xa se falaron suficientemente neste pleno. O que pasa é que o Partido Popular non sabemos como se comporta, non? Pensa que as votacións, os resultados electorais legitímate e che poñen o contador a cero, non? A hipocresía do presidente do Partido Popular en Galicia, do señor Feijóo, en base á frase que leu a compañera do Partido Socialista, deixas claras. Deixas claras. Non sabemos perfectamente que o señor Martín non ten pensado mentir. Non sabemos, ou podemos presupoñer, non?, que dentro da hipocresía que se permite o señor Alberto Núñez Feijóo como presidente do Partido Popular de Galicia, pois tampouco vai poder dimitir. É máis que improbable. Está esperando aí fora para outros asuntos e creo que non lle interesa o máis mínimo que estamos falando aquí. Por lo tanto, o Partido Popular, eso non lle quita a nadie xa, é o partido máis corrupto do Estado, porque está demostrado. Está demostrado. Vostedes creen que debe ser a sociedade a que se adapte a vostedes e non vostedes a sociedade. Cree que esa exigencia ética, moral de comportamento, que longe estamos, verdad? Os exemplos dos que fixo a compañera Vanessa Rodríguez de outros países, que longe estamos, como vostedes chegaríamos incluso ás cavernas, porque non están en absoluto interesados en cambiar absolutamente nada dos seus comportamentos. O que pretenden é que sexa a sociedade os que os homologue a través dos votos, según vostede. Non se vayan a pensar, e se non expliquen a ver como acaban de facer sin saber nin como lles pasou o goberno do Estado. É dicir, estes comportamentos donde non se fai ningún tipo de autocrítica, non se fai ningún tipo de asunción de responsabilidades políticas, ese tipo de temas, o único que fan é deteriorar a imaxe do Partido Popular, que está suficientemente deteriorada, debido aos casos numerosos de corrupción que se dan. Neste caso estamos falando de unha cuestión que é incompatible con cargo público e, polo tanto, quedou suficientemente acreditado, acreditaron os tribunais de justiza e, polo tanto, creemos que para Sanxenxo non é conveniente nin bo que o señor Pedro Martín siga na presidencia. Señor Rodríguez, brevemente. Nada, simplemente para rematar, decir que eu creo que, como xa expuxo durante todo o pleno, a dimisión está máis que justificada e considero que é necesario. O alcalde cánsase de decir que Sanxenxo ten que ser un estandarte, pois, de playas, de unha cousa, de outra. Pois o estandarte máis importante que podría ser Sanxenxo neste caso e que podría facilitar o alcalde é o da regeneración política. Ese sería o estandarte que tendría que abanderar Sanxenxo hoxe e que sería importante facelo. Pero evidentemente, pois, como xa avanzou o compañeiro David, pois é moi probable que eso non ocurra. Sigue, sigue usted. Ah, no, está esperando, como Sí, está pero, escoitando. sí, pero me da la cabeza para escucharle bien y hablar con otra persona. Vale, entonces siga usted hablando, vale. Vale, se acaso. Pa todo. La actualidad. Bueno, simplemente este é o respeto que lle alcalde polos comentarios da oposición. Bueno, igual, non pasa nada, simplemente decir eso, que entendo que a dimisión é máis que justificada, xa que o alcalde non atende as miñas palabras. Tamén lamento que non atender o resto dos compañeiros, porque, como xa dixe, volvo a decir e volvo a pedir ahora outra vez, que creo que é unha cuestión que debería se pronunciar cada un de nós, porque cada un de nós temos unha responsabilidade cos veciños. E isto é a forma de demostrar o que a veces se di moitas veces do PP e de outros partidos, que sodes uns alzamáns, pois podíades demostrar hoxe que non o sodes, pero parece que tampouco queredes. Entonces, simplemente lamentar que hoxe Sanxenxo non se converta no estandarte da regeneración política, que o estandarte, a bandeira que Sanxenxo debería ondear, e tamén que por parte dos meus outros compañeiros pois non se dea esa explicación que os veciños creo que se merecen pola situación que estamos vivindo, nada máis. Moitas gracias. Señora González Fabra. Yo voy a repetir otra vez que este pleno, para mí, es el pleno de la dignidad democrática de los vecinos y vecinas de Sanxenxo. La dignidad también es ética y la ética es muy importante en un alcalde o en cualquier cargo público. Entonces, me parece que tiene razón mis compañeros. También estoy de acuerdo con la señora Vanessa Rodríguez Múa, que cada uno de nosotros nos tendríamos que expresar, porque no es una cuestión de partidos, es una cuestión de ética y es muy importante. Entonces, parece ser que no se va a recoger esta petición de la compañera Vanessa, pero creo que sería muy importante. Gracias. Moitas gracias, señora González. Señora González. Bien, algún miembro quere falar algunha cosa? Ten que alguén quere dicir algo? Un minuto, dos, tres, pois se queda algún. Sí. Alguna, pero un segundo, señora. Sí. Nada. Evidentemente sí que nos gustaría eso. Pero que pode todos- esperar a que eu lle dé a palabra, non teña tanta participación. Tranquila, que estamos falando. Bien. Entonces, coa súa intervención, despois da súa intervención, que vai ser cortina, lógicamente, despois le vamos a pedir ao secretario que aclare que é o que se vai a producir aquí da votación e posiblemente despois remato eu coa miña intervención. Despois procedemos á votación, de acordo? Que a toda a xente que estemos atentos. Sí, ah, bueno, pideume, despois de vai a falar o señor Pita, de acordo? Sí, ben. Gracias. Evidentemente sí que nos gustaría que cada un dos concelleiros que estamos aquí representamos a un grupo de veciños de Sanxenxo, de veciños e de veciñas de Sanxenxo, e sí que sería bo que cada un de nós pois dixera que opina e que debatira sobre xa non só a idoneidade do señor Telmo Martín, sino todo o que está pasando neste pleno. É unha pena que non teñan voz, si van ter voto, pero que non teñan voz neste pleno a título personal, sobre todo, incluso hai unha persoa que votou, dúas persoas, pero ustedes sí, supoño que falará, que votaron a lei primeira do punto en cuestión, que non teñan nada que decir con respecto á propia lei que votou, increíble. Para mí queda claro, e sobre todo lendo tanto a valoración da Xunta como o Tribunal Superior de Justiza como o Tribunal Supremo, en donde uns pisos de VPO donde o prezo ven por metro cadrado, donde o sobreprezo, como ben dixo o compañeiro David Otero, viña por alturas, é dicir, que a mellora para construir 4 son as vistas, a mellora para construir 4 son as vistas, canto máis vista, máis pagas. Eso é unha vergonza. E que alguén, como ben se dixo aquí, este xestionando cartos públicos con esta bagaxe, para min é unha auténtica vergonza, nada máis. Moitas gracias. Señor Pita. Sí. Bos días a todos e a todas. Eu xa me pronunciei ayer, por lo tanto a miña opinión a sabe absolutamente todo o mundo, tras consultar cos nosos afiliados, por iso que non é unha decisión que haya tomado nin eu, nin hayas tomado nin o señor Jesús Sueiro, nin Daniel Fernández, sino que foi consultado coa nosa militancia. Eu entendo que na oposición, probablemente, se estuvera na oposición, houbera feito o mismo, que lle interesa facer ruido, crear inestabilidade, pero nós o que queremos é Falta menos de un ano para as eleccións, como ben decían por aí, serán os veciños os que poñan a cada quen no seu sitio, e o que queremos, como me imagino que todos ustedes, é cumplir un programa, ter unha estabilidade para cumplila, e no que levamos de ano vamos camiño de poder conseguirlo. Por lo tanto, os veciños son os que teñen que valorar a quen teñen que votar, e nós non estamos facultados para legitimar ou deixar de non legitimar absolutamente a ninguén. Terá que ser un xuez e tendrán que ser os veciños, non nós. Por lo tanto, o noso voto quedou claro ayer, é público, e o que lle guste ben, e o que non, o sinto moito, pero hai libertad de expresión e todo o mundo ten dereito a expresar a súa opinión. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pita. Entón, ahora lle pido ao secretario que nos aclare o que significa a votación de votar en contra, votar a favor e abstención. Aquí el texto de la propuesta es sobre debate y votación sobre la idoneidade e legitimidade da permanencia do cargo. Por lo tanto, o voto a favor é a favor de que es idóneo e lexítimo o señor Telmo Martín para o exercicio do cargo. E o voto en contra, que non o é. O sea, voto a favor é que é idóneo e lexítimo, voto en contra, que non é, e a abstención, pois, o que é a abstención. Bueno, adelante. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, pois eu, para rematar, teño que dicir, primeiro, de que desde que saliu este asunto, este tema, eu pasín tres períodos electorales como cabeza de lista, como ben conocen ustedes todos, porque isto non saliu de ahora, e, por tanto, o teño que dicir aquí, igual que o dixen outro día. En segundo lugar, que a semana pasada din explicacións aos veciños de Sanxenxo nunha comparecencia pública e creo que debe de haber moi poucos veciños que a desconozcan. En terceiro lugar, se demostrou aquí de que o que se ven aquí é a tratar de, dixo algunha persona, ustedes xa non o vou nombrar eu, de que isto se convirta nun circo e ter un día de gloria á oposición, porque hai outras formas de facer política para destituir a unha persona, como ben explicou aquí algún compañeiro. Eu teño por costumbre na vida, seguramente o mellor é un erro tamén, de traballar moito e mellor disfrutar pouco. Entonces, na vida, cando ti traballas moito, a veces cometes erros, eu cometo moitos na vida, desde logo non son nunca con mala fe nin intencionados, lóxicamente. Aquí hubo intervencións de personas do público que falaron alegremente e o que quixeron. Eu, pois, calo a boca por respeto e tal, pero moitos saben que, bueno, pois que ao mellor, a veces é mellor estar calado na vida que andar expresándose como se expresa alguén, non? Por tanto, eu levo un ano, fai agora, traballando outra vez con moita honra polo Concello de Sanxenxo, facendo as cousas que nos comprometemos nun pacto co Sal, que creo que está sendo positivo para os veciños de Sanxenxo, e os veciños de Sanxenxo son os que teñen que decidir dentro de 11 meses se convén que estea aquí quen teña que estar, porque aquí un xa decide pola vida dos demais o que teña que facer. O sea, todo o mundo sabe xa de que eu vou a ser o próximo alcalde, parece que teñen ustedes medo, e iso hai que dar un respeto aos veciños de Sanxenxo, que terán que dicir nas urnas o que queiran facer co Concello, o que queiran facer co Concello de Sanxenxo. E por último, para rematar e antes da votación, dicirlle que hai moitas cousas importantes na vida dunha persona, pero unha das máis importantes, porque eso vai contigo pa a tumba despois, non é? É a conciencia. E, por lo tanto, Esa está muerta y enterrada. Vese que vou acertando. Entonces, polo tanto, o que lles fala ten desde que naceu, que vai cumprir posamente 60 anos, pois ten a conciencia moi tranquila. E podíamos entrar en máis en debate. Polo tanto, isto agradezco que se haya pedido o pleno extraordinario despois de nós convocar unha roda de prensa, pero en calquer caso, este tipo de plenos tamén veñen ben para que cada veciño de Sanxenxo conozca a quen está xogando cada quen. Moitísimas gracias, entón procedemos á votación. Punto número 4. Debate e votación sobre a idoneidade e legitimidade da permanencia do señor Telmo Martín González no cargo de alcalde do Concello de Sanxenxo tras a condena do Tribunal Supremo á empresa da que el era socio e fundador no momento dos feitos, por aplicar sobreprecios nunha promoción de vivenda pública alterando os precios taxados. Moi ben, pois. Podemos dar votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois a votación quedou como todos ustedes saben, e, por tanto, pois, finalizamos a sesión. Moitísimas gracias e bo día.